Os mozos españois beben menos alcohol que hai 2 décadas, así o reflicten os datos unha tendencia que tamén perciben desde hai anos os profesionais da hostalería, que observan cambios claros nos hábitos de consumo das novas xeracións. O consumo habitual de alcohol entre a mocidade segue á baixa, unha realidade que non só confirman as estatísticas, senón que tamén están detrás das barras dos bares e locais de hostalería. Dende o sector aseguran que os mozos consumen cada vez menos alcohol e que os hábitos actuais pouco teñen que ver cos doutras xeracións. Notase moito a baixada sobre todo do copeo por la noite, a baixada o que é os cubatas despois de cenar e todo eso acabouse. Non sei se a pandemia tuvo algo que ver, pero sí que se notou a partir da pandemia que a xente o que facía despois de cenar agora en plan, despois de comer, el tardeo, non? Que chaman agora. Pois vese máis a hora do copeteo despois de comer que despois de cenar, por exemplo. Eso parouse moito e a xente xoven vese que consume bastante menos alcohol do que consumía antes. Cada vez son máis frecuentes os pedidos de cervexas sen alcohol, refrescos ou outras alternativas sen graduación. Agora consume moitísimo máis cerveza sin alcohol, viño sin alcohol que tamén os temos, vermú sin alcohol, todo eso sí que se nota que se empeza, ginebra sin alcohol, sí que se empeza a notar que eso empeza a estar en auge cando antes era impensable, vamos. Os hostaleiros atribúen este cambio a unha maior preocupación pola saúde, a alimentación e o coidado da imaxe física. Unha tendencia ligada a novos estilos de vida nos que gañan peso conceptos como o benestar, o exercicio físico e as dietas saudables. Eu creo que é un pouco cambio de hábitos, de cuidarse, de vida sana, de que a xente mira máis por coidarse un mismo, por ir ao gimnasio e las dietas fit e todo eso, eu creo que tamén ten moito que ver, que a xente agora coida moitísimo máis o seu corpo do que o facía antes. Mentres tanto, o consumo de bebidas alcohólicas segue sendo máis habitual entre os clientes de maior idade, que continúan mantendo patróns de consumo máis tradicionais. Na xente xoven xa ves que moito refresco, pero alcohol casi se acabou. Un cambio de hábitos que se consolida entre as novas xeracións e que xa se deixa notar tanto nas estadísticas como no día a día dos establecementos hostaleiros.